De onde ven a forza que impulsa o noso crecemento? Para avanzar, primeiro debemos recoñecer as nosas raíces. Foron 2 días intensos. 2 días onde o corazón da Galicia rural bateu con máis forza ca nunca. Nunha contorna incomparable como o áurea Palacio de Sober, e baixo o lema Galicia que soña, Galicia que avanza, fomos testemuñas de algo verdadeiramente único. Aquí non viñemos a impoñer un relato, viñemos a construílo xuntos. Sorrisos, conexións reais, apertas de mans que selan alianzas. Transformamos este espazo nun verdadeiro punto de encontro, onde Galicia conecta consigo mesma. Máis de 400 profesionais deronse cita aquí. Desde grandes multinacionais e fondos de financiamento ata as nosas cooperativas gandeiras, valentes startups tecnolóxicas, institucións e voces expertas do ámbito académico. Todos compartindo unha mesma visión: activar o inmenso potencial do noso territorio. Relatorios cheos de luz sobre sustentabilidade e innovación, e mesas de diálogo onde o sector primario e a industria, por fin, se miran os ollos de igual a igual. Porque sen relevo non hai futuro. E o futuro, sen dúbida, escríbese desde o territorio. Grazas a todos os que formastes parte de O Encontro Sober 2026. Sigamos coidando a contorna. Sigamos cultivando o futuro. Vémonos na vindeira edición.